Hoxe é 8 de marzo, Día Internacional da Muller, e imos falar do que se reivindica, a ver se dou feito, en menos dun minuto. Non vou dar feito. Históricamente, as mulleres tardaron máis que os homes en conquistar algúns dereitos. Por exemplo, as mulleres puideron votar por primeira vez en España no 1931, durante a Segunda República. Os homes puideron facelo 70 anos antes, e iso que daquela lle chamaban sufraxo universal. As mulleres tamén chegaron tarde ao mundo do traballo. Foi a finais do século XVIII coa chegada da Revolución Industrial, e comezaron a traballar principalmente porque os homes ían na guerra. Na actualidade, a conquista de dereitos permitiu unha maior igualdade entre homes e mulleres? Pero os datos aínda reflicten certas diferenzas. Moitas mulleres siguen percibindo un menor salario que os homes polo mesmo traballo. No mundo académico tamén está a cousa descompensada. De 533 postos en reais academias, 71 ocupan as mulleres, 462 ocupan os homes. Aquí, en Galicia, hai 55 alcaldesas fronte a 257 alcaldes. No ámbito internacional, só 67 países contan con leis contra a discriminación de xénero nas prácticas de contratación, e ata 18 países poden impedir aos maridos que as súas esposas traballen. Ademais, estas diferenzas acúsanse nos países máis pobres debido ao menor acceso á educación que teñen as mulleres.